Anteonte chegamos a Habana e tivemos que ir a Triscornias, na cal estivemos 2 días e os gardas nin sequera nos deixaban ir o escusado vestidos, que tiñamos que ir nus e descalzos. Nos bañábamonos todos os días con auga do mar. Ao principio mareeime bastante. Os primeiros días non comín nada. Estou moi mal a gusto por non traer roupa bastante, que polo que di o tío, aquí un traxe por menos de 50 duros non se compra. Bueno, realmente hablar de orígenes de la inmigración en España supone hablar de un problema muy complejo. Os galegos que emigraron a principios do século XX buscaban un futuro mellor. Os galegos, cando chegan a América, atópanse con que xa hai un estereotipo, unha idea previa sobre ele. Sobre o galego bruto, bastante limitado en capacidades intelectuais, pero bueno, basicamente honesto, é dicir, unha besta de cargo, para entendernos. Animados polas oportunidades dunha nova terra, saíron masivamente cara a América en busca dunha vida mellor. E despois, cando masivamente foron portos libres, La Coruña e Vigo se instalaron despois como porto libre no siglo XIX, pois já foron por La Coruña, Vigo, e comentamos que precisamente, muchos seguramente tamén se foron por Asturias. Pero os movimentos migratorios van máis alá das remesas económicas e demográficas. Os emigrantes dos anos 20 e 30 introduciran e financiaran a construcción da primeira maquinaria, dos arados de vertedeira, das trilladoras, etc. Favoreceron o desenvolvemento cultural e educativo da súa terra natal. En los institutos públicos nacen a consecuencia, en cierto modo, de las ideas de la Revolución Francesa. Persiste tamén unha rede de escolas de carácter popular coñecidas co nome de Escolas de Cerrado. Crearon numerosos edificios que emulaban as grandes institucións académicas. O Ministerio todavía non está aceptando as reformas que quere establecer en España na Institución de Enseñanza. Será importancia sobre todo a la intuición, será importancia a las salidas del aula, a las excursiones escolares, a los trabajos manuales. Cubriron as necesidades das zonas rurais que as institucións públicas tiñan esquecidas. A comenzos de século, si é certo que na xeografía de Galicia, no mapa escolar, primario como secundario, detectamos un número importante, relativamente importante, de escolas privadas. Esa labor cultural que debían desempeñar dentro de las localidades. Por ejemplo, gabinetes de historia natural, gabinetes de física y química, bibliotecas, colecciones de pintura, jardines botánicos. E favoreceron a construción de edificios que xestionaban as sociedades de instrución. Cando falamos de sociedades de instrución fundadas polos emigrantes nos seus lugares de destino, temos que distinguir dúas etapas. Unha primeira etapa que coincide con a creación, con o surgimento dos centros galegos de América, co cambio de século, a entrada xa no século XX, serán as sociedades de instrucción de ámbito microterritorial ou locais. Sendo un gran legado inmaterial que esparexido por todo o territorio galego, foi escrito en pedra grazas ao suor de moitas persoas anónimas que emigraron e moitas non retornaron.